Os nacionalistas ribeirenses propoñen unha serie de medidas para minimizar a suba da taxa de saneamento. Este incremento, que suporá un gasto adicional de 100 euros ao ano para os consumidores, prodúcese tras reverter a concesión da depuradora no concello, cun custe total próximo ao 1,5 millón de euros. Se ven dende o BNG non son partidarios de reducir as partidas de mantemento, si propoñen unha rebaixa no gasto enerxético, incorporando fontes de produción de enerxías renovables. Que o concello faga unha auditoría enerxética na que se contemple a posibilidade e as maneiras de reducir o consumo enerxético e tamén propoñemos que nesa auditoría enerxética se estude a instalación de fontes de enerxía renovable, nomeadamente solar ou eólica de pequena escala, para que autoabasteza a propia planta e que, polo tanto, se lle poida reducir directamente os recibos aos veciños e veciñas de Ribeira. No seu escrito de alegacións piden ademais que o Concello destine unha partida de 250.000 euros para facer fronte á parte dos gastos do servizo, o que se traduciría nunha rebaixa directa de 21 euros por familia. Queremos que a rebaixa se aplique de maneira directa en todos os recibos dos veciños e das veciñas e tamén dos negocios, porque consideramos que ese tarifazo é inasumible para as economías das persoas e que, polo tanto, queremos que o Concello destine 250.000 euros directos a rebaixar ese tarifazo que pretenden facer, non? Polo tanto, con eses 250.000 euros estaríamos reducindo como mínimo 21 euros de todos os veciños e de veciñas que paguen ese saneamento, non? Os nacionalistas propoñen tamén incrementar as bonificacións fiscais a colectivos vulnerables. Ademais dos perceptores da Risga, propoñen unha reducción do 50% para aqueles que cobren pensións non contributivas, persoas con discapacidade ou familias con ingresos inferiores a 2,5 veces o IPREM.